Entre esta Fátima Abal e esta outra, hai case 4 anos de diferenza. Hoxe confirmouse como a candidata do Partido Socialista para as eleccións municipais do 26 de maio. A alcaldesa opta a revalidar o cargo confiada das súas opcións, aínda que advirte non reeditaría o cuatripartito nas mesmas condicións que no 2015. Sinceramente, non. Con estas condicións, non. Responsabilidade, reparto de áreas e, sobre todo, o respeto á persoa que está exercendo a alcaldía, sexa quen sexa. Co meu equipo pensamos volver a cadar e volver a repetir a alcaldía, está clarísimo, pero non teño tan clarísimo servir de apoio para outras alcaldías, facer nin de chave, nin de nada polo estilo. A estabilidade do Executivo asegura sería unha das súas liñas vermellas á hora de buscar socios de goberno entre as formacións de esquerda. Tamén mudaría a súa actitude coa oposición. Estes 4 anos me fixeron madurar moito políticamente falando. Eu antes era unha persoa que era moi diferente ao que son agora. Enseguida me alteraba e entraba o trapo, que onde hai que defenderse no xulgado. Entón, todas esas calumnias e inxurias que están vertendo sobre a miña persoa, donde as vou ir a defender, vai a ser no xulgado, ante un xuiz. A pesar das dúbidas que en ocasións lle provocaron estes ataques, asegura que ten a conciencia tranquila e que a fixeron máis forte para afrontar esta nova convocatoria electoral. Tiña unha mochila moi pesada na espalda, pero a fun descargando e a miña mochila está baldeira e véxome con ánimos e con ilusión de volver a empezar unha nova legislatura. Esta mañá xunto a ela compareceron os que serán os primeiros da súa candidatura. Samuel Lago, enxeñeiro técnico agrícola e secretario de Organización de Unións Agrarias, será o número 2. María Cruz Leiro, a número 3, xa fora nas listas do PSOE no 2015. En actualidade é secretaria de Organización do partido. Son ideas, penso que coherentes e factibles. Non vamos a presentar nada que non pensemos de verdad que podemos lograr. Cando me metín en política, fíxeno porque quería facer algo polo meu pobo, por Cambados. Milagros Martínez, actual concelleira de Turismo, ocupará o 5º posto da candidatura. O resto de nomes que acompañarán a Fátima Abal daranse a coñecer nun acto o 6 de abril.